amigas e amigos de Baiona. Que tal estades? Ben sabedes quen son eu. Coñecédesme, o ser máxico do Nadal galego, o señor apalpador, apalpabarrigas ou pandigueiro das montañas do Caurel máis Ancares máis as terras de Manzaneda. Estou aquí este ano para cumprir a miña función, que é traer castañas asadas ás ninas e nenos que teñen fame, aínda que ben sabedes, neniñas e neniños, que hoxe tampouco hai demasiada fame, pero si que hai fame de verbas, de agasallos inmateriais. Quero, por favor, pedirvos un grande agasallo para min, que entre uns e outros vos entreguedes verbas fermosas como pode ser bidueiro, buxo, aciñeira, fervenza, neboeira, xuvia e tamén outro agasallo, segundo, man na barriga, cada un na súa, e decide: a palpabarriga son, a palpabarriga camiña man, e traio castañas asadas ás nenas e nenos que comen san. Moita froita e verdura, ameixas, cenouras, leitugas, cereixas, moito caldiño, moitas sopas, e como non, moita leitiña dos gandeiros e das gandeiras galegas. E un conto que alimenta, como ali no Caurel alimentámonos de contos. Escoitade este. En principio éramos nós, as árbores. Éramos grandes, xigantes, diminutas, diversas. E despois chegaron os humanos. No principio convivimos. Nós éramos sombra e vos poesía. Pero algúns humanos queimáronos e taláronos. Algúns. As árbores choramos. Ata que unha neniña de Baiona ficou dormidinha, aquí preto do castelo. Ficou dormidinha debaixo dun árbore e a árbore entrou no seu corazón. E a neniña, cando espertou, plantouse. E todo mundo que pasaba por esta contorna viu aquela nena plantada e decidiu plantarse. Plantarse, nenas e nenos, en contra dos incendios, en contra das violencias, da violencia de xénero, das guerras, en contra do racismo, da xenofobia, en contra do lixo nos montes. E a ese tempo chamámoslle esperanza, que é o meu agasallo para todos, esperanza. Que queres outro agasallo? Estou escutando ben. Pois a música das árbores, aí ven o árbore do Nadal. É un freixo, unha bidueira grande, servando barreiro. Ai que o tedes, A ver se nos trae a música das árbores. ¡Feliz Nadal! Estas árbores fermosas, cando o vento bate as folas, que lle canten unha nana cando a chuvia cae nas follas, que lle canten unha nana, que lle conten un contiño a esta nena ou neniña que xa fecha os olliños. Adeus, amigos! Marchamos! Feliz Año Novo! Saúde!